Ola, son Aitana Cuétara, son directora da Axencia Musical Luneda Producións desde 2015 e desde xaneiro deste ano tamén a presidenta da Cooperativa Cultural Nave de Lata. Nos, na nosa axencia, traballamos casi ao 100% con proxectos vinculados á tradición oral, ao patrimonio inmaterial galego, proxectos musicais con moita identidade. Facelo noutra lingua que non fose o galego sería absurdo, porque bueno, é a lingua vehicular de todos eses proxectos. A tope, sí. Porque non sei como contar isto, conto a ti primeiro, perdón. Nós tamén traballamos moito con artistas de Portugal, traéndoas a Galiza e levando artistas galegas a Portugal, e somos parte da organización do MUMI, Músicas no Miño, que é a primeira feira profesional do sector musical entre Galiza e Portugal, onde cada ano na Eurocidade Tuivalensa nos atopamos varias empresas do sector musical dos dous lados para tecer pontes e facer negocios entre nós. Ai, Dios mío. Vamos outra vez. No sector cultural, no sector musical particularmente, eu creo que o galego sí é unha lingua de éxito, polo menos no noso caso, da xente que nos rodea, porque bueno, vai moi ligada á identidade do que nos estamos a vender, e iso é fundamental, e ademais por todas esas pontes que se abren coa lusofonía, ese camiño que nos abre cara a Portugal, e a partir de Portugal tamén a outros países como Brasil ou cara a Angola, cos que tamén traballamos habitualmente, e que posiblemente sería moito máis difícil de facer se non fose en galego. O galego conéctanos coas culturas do mundo.